Moi boa xente, que tal? Benvidos a un novo vídeo falando de festivales. No que nesta ocasión imos ir cara á Praia da Concha en Vilagarcía de Arousa porque vamos a falar do Atlantic Fest que ten lugar o 19, 20 e 21 de xullo. E ollo, porque vos vamos a falar dos horarios, dos artistas que van a estar cada día, vamos a ver un poquinho o mapa e vamos a dar o xusto e necesario para que disfrutemos dun festival que vai a estar cargado de nomes internacionales, de talento que o está petando pouco a pouco, de grupos consolidados que van facer concertos moi especiais e, sobre todo, e o máis importante, de boa música e dun ambiente tremendísimo e espectacular. Imos a comezar co primeiro día, o venres 19 de xullo, que como estades vendo xa en pantalla, vai a contar cas actuacións de Gazella, que abrirá o festival ás 8:30 da tarde. Ollo, porque este día todos os concertos terán lugar no escenario Vibramau. Continuará a música con Rocío Saiz ás 9:30 para que ás 11:10, atención a isto, Alcalá Norte, unha das revelacións deste 2024, traigan por primeira vez a Galicia o seu rock, a súa música, un dos discos máis aclamados pola crítica e, sobre todo, e o máis importante, polo público. Ás 12:10 será o turno de The Parrots e a 1:30 a última actuación desta primeira xornada correrá a cargo de Carlos Ares. Xente, Carlos Ares, o seu disco Peregrina acaba de ser tamén outra das revelacións deste ano, o puiden ver no Son do Camiño en directo, é tremendísimo, así que non vos perdades porque sen dúbida vai a ser unha das actuacións deste festival. E ollo, porque entre actuación e actuación non pensedes que a cousa vai a quedar sen música, porque van estar os grandísimos Grande Oso con sesións 9:10, 10:20, 12:20 e unha poñendo os seus temazos e diredes, buah, que pouco tempo. Da igual, porque estes DJs con solo 10 minutos, con solo 5 minutos de sesión, vos van a facer bailar e ides a acabar entre actuación e actuación cansadísimos, pero con ganas de máis, porque se algo caracteriza a Grande Oso é que nos deixan cos ánimos aquí arriba. O sábado vai a ser o día que máis cheo de música este e aquí xa estarán a funcionar os dous escenarios cos cales contará este Atlantic Fest. O escenario Vibramau, que xa víamos no día anterior, e o escenario Galicia, que acollerá máis actuacións increíbles. Así que vamos ir por orden horario, vamos ir por orden de escenario a escenario para ir pouquinho a pouco coñecendo que van a abrir Flores de Yo a 1:30 para poñer as primeiras notas, a primeira música do día no escenario Vibramau. A partir deste momento, Silvia Pérez Cruz, ás 2:30 no escenario Galicia, seguirá poñendo a música. Ollo, Silvia Pérez Cruz, que voz, xente, ides a flipar ca súa actuación. Continuará a música ás 4 da tarde con Dani Di Costas. Dani, se Silvia ten unha voz increíble, a de Dani é unha cousa que vos ides a quedar locos e o seu proxecto é deses que hai que disfrutar incluso cos ollos pechados porque vai a merecer moitísimo a pena. A música continuará no escenario Galicia con Derbis Motoretas, Burrito Cachimba a partir das 5 da tarde e ás 6:15 chegará o turno do grandísimo Luís Fercán, cantautor de Santiago, que nos vai a facer emocionar cos seus temazos e cun disco que acaba de sacar fai uns meses que é Canela en Rama, xente. Ese Canela en Rama é o de Luis Fercán, o de Carlos Adnes é Placer para os oídos. Estará tocando a partir das 7:30 no escenario Galicia e ollo, porque ás 9:15 escenario Vibramau será o turno para Cariño. Acaban de sacar un tema que reflexa moi ben o pensamento de moitos en moitos momentos da nosa vida e o seu directo son, para min, un dos grupos máis increíbles que hai no panorama español e, sen dúbida, vai a ser unha das situacións que xa vos digo eu que máis ides a gozar nesta segunda xornada do festival. E se imos a gozar con Cariño, como non imos a gozar con Os Planetas e a súa gira 30 aniversario do seu disco Super 8, unha gira, un concerto que vai a ser moi especial. Os Planetas, sobrada experiencia, e neste concerto van a demostrar o porqué son un dos grupos máis importantes da historia da música en España. Pecharán esta segunda xornada de festival de Pedro ás 11:15 no escenario Vibramau e Crystal Fighters a partir da 1:15 no escenario Galicia cunha actuación que sen dúbida nos vai a deixar cos ánimos e cas energías
por todo o alto. E ollo, porque primeira xornada de moita música, segunda xornada de moita música, grupazos, actuacións incribles, pero como ides a ver agora, o domingo continúa e continúa, pero vamos, ídelo a gozar moitísimo. Comeza todo ás 5:30 ca actuación de Las Dianas no escenario Galicia. Esta xornada, por certo, todas as actuacións terán lugar no escenario Galicia. Seguirá o turno do meu queridísimo e adorado Andrés Suárez, que estará poñendo a súa música acompañando o seu bandón a partir das 7 da tarde para deixar todo para que Sidoní, a partir das 8:30, sigan dando caña cos seus temazos. E preparados xente, porque ás 10:15 da noite chegará un estrela internacional que leva facendo temazos e que leva facendo conciertazos dende fai moitísimo tempo. Nada máis e nada menos que Mika estará no Atlantic Fest para facernos gozar. Que nos estivemos, por exemplo, o ano pasado nas festas de María Pita na Coruña, encheu a plaza de María Pita e deu un dos mellores concertos que eu personalmente vin ao longo do ano 2023. Así que isto, sen dúbida, vai a ser moi, moi brutal. E ás 12 da noite chegará a última actuación desta terceira xornada deste festival con Elefantes que sen dúbida poñerán o broche de ouro a 3 xornadas absolutamente incribles. E ollo, porque igual que correu na primeira xornada, nesta ocasión teremos varias DJ sets que nos farán gozar entre actuación e actuación. Por un lado, repetirán Grande Oso con 2 actuacións ás 10:15 e ás 11:30 e por outro, Rocío Saiz, que na primeira xornada estaba con formato banda e nesta ocasión estará en formato DJ set ás 4:30 e ás 8 da tarde. E por se tedes dúbidas, imos a ver en pantalla a distribución do recinto co escenario Vibramau, co escenario Galicia, onde poder consumir auga potable, onde vai estar a zona gastro, onde recargar as pulseiras, por onde a entrada, a zona de nenos patrocinada pola Deputación de Pontevedra e todo para que poidamos e poidades disfrutar do festival na mellor das condicións. Ademais, estás vendo en pantalla onde están situadas as zonas de aparcamento, como chegar no tren, no autobús, onde está o camping Río Ulla e todo para que tamén o mismo poidamos disfrutar da experiencia do festival na mellor das formas. Tedes os abonos dispoñibles para os 3 días a un precio de 55 euros e ademais, atención, entrada para o venres con un coste de 20 euros, entrada para o sábado a un precio de 40, mismo precio para que poidades disfrutar da xornada do domingo por separado. Así mesmo, na páxina web tedes dispoñibles varias opcións de entrada máis hotel ou de glamping para que teñades tamén o mismo. Podes comprar as entradas e saber onde dormir para, e volvo a repetir, disfrutar deste pedazo de festival, desta pedazo de experiencia, ca mellor das comodidades e ca mellor das enerxías e na mellor das formas para que sexa unha experiencia única. Así que xente, Atlantic Fest 19, 20 e 21 de xullo, Vilagarcía de Arousa, Playa da Concha, un festival que sen dúbida vai a ser absolutamente histórico.